O Festival Sons de Aguiño vivirá unha 8ª edición moi especial. Pansenfrón únese a Bailadela e a Sete Linguas para gozar do canto e da música tradicional. A Asociación Francisco Lorenzo Mariño desenvolverá o 21 de xuño a 8ª edición do Festival Sons de canto e música tradicional. Naceu no 2016 e só a pandemia impediu que sumara máis espectáculos. Este ano contará coa presenza e actuación de 3 grupos. Como grupos anfitriones, a Sete Linguas e Bailadela. E tenemos como invitado ao mítico grupo Pansenfrón da Coruña, que ten como director a Suso Fernández. A actuación conxunta que terán a Sete Linguas e Bailadela serán como están facendo últimamente, que colaboran en todas as actividades, como Nadal, o Día das Letras Galegas, baixo a súa mestra común, que é Manola Baliña. Este festival será un dos últimos actos que acolla o Conservatorio de Aguiño antes de ser reformado e non perde ningún dos seus selos distintivos, aínda que se muda un pouco o seu funcionamento. Remata con unha foliada libre, donde hai algún petisco, e a xente canta, baila, incluso a xente do público pois se anima a levar instrumentos da súa casa e a facer esa festa posterior. E, sin embargo, nesta ocasión, dado que temos a colaboración do Concello de Ribeira e da Diputación da Coruña para poder traer a un grupo tan salientable no panorama tradicional galego como son as pandereteiras en fronteiras, Pansenfrón, que, como antes dixo Cruz, están dirixidas por Suso Fernández, pois creímos que era importante darlles máis protagonismo e deixarlles que fixeran unha actuación de máis calado. Bailadela e Sete Linguas farán unha actuación conxunta. Como nos teñen acostumados noutros momentos do ano, unha actuación con un fondo, máis que unha actuación de música tradicional con un repertorio, será un espectáculo con un nexo común e con fío conductor, e a continuación dese espectáculo que abrirá ás 9 estes dous grupos, pois será a actuación de Pansenfrón. Simplemente decir que agradezo moitísimo a implicación de Bailadela sempre con nós. Compartimos a esa profesora, a Manola Baliño, que hoxe non pode estar aquí, e compartimos esa profesora nos dous grupos, que tantos bons resultados está conseguindo non a nivel das pandereteiras adultas, sino tamén das cantareiras infantís e juvenís. E tamén agradeceu a implicación de diversas empresas da contorna, claves para que a entidade poida desenvolver a súa actividade ao longo de todo o ano. A representante de Bailadela, Alicia González, agradeceu a invitación para estar un ano máis no Festival Sons. Todos disfrutamos ali, e que, bueno, que nos acompañe todo o mundo a ver este Pansenfróns, que é algo novedoso para nós, ter ali unha pequena festa, que a xente se anime. Esta 8ª edición do Festival Sons de Aguiño terá lugar o 21 de xuño no Conservatorio de Aguiño. A música comezará a soar ás 9 da noite.